Non hai festa nin evento nos últimos tempos no que non atopemos food trucks e que estes restaurantes sobre rodas están de moda e esta mañá en Sanxenxo deixáronnos claro o porqué. A la gente le gusta estar en la calle. Yo creo que a la gente le gusta el estar en el ambiente, comer en la calle, disfrutar de los amigos en la calle, estar más tiempo en la calle que no estar en casa. Podes comer algo pois dun mexicano, dun venezolano, dun italiano, comida máis elaborada si queres. Entón non tes que coller, vas probando un pouquiño de cada. Un precio moderado, económico para todos los gustos y diferentes tipos de personalidades. Deles hai un montón de olores, eso pois tamén atrae a xente, somos un país de bo comer. Portonovo acolle esta fin de semana o Festival Parranda and Trucks, unha concentración de vehículos-restaurante cunha programación do máis completa na que tamén entran música e teatro. Esta mañá os responsables dos food trucks ultimaban os preparativos das súas propostas. Atopamos gastronomía chegada de todos os rincóns do mundo, comida caribeña. Nosotros vendemos arepas venezolanas, productos venezolanos, lo que es cachapas, tequeño. Arepas, tenemos diferentes tipos de arepas, lo que tenemos reina pepiada, la más tradicional, la de pabellón, el pernil, de asado negro. Pizzas artesás. Nada máis que levamos pizza e facémola toda no camión. Amasamos no camión, cocemos en forno de leña, usamos produtos naturais, non usamos produtos envasados, vai todo fresco. Cociña asiática. É un formato de pan ao vapor que xa é moi coñecido, que se chama guabaos, cun par de recheos, un de costela así deshuesada, confitadita así moi melosa, e uns langostinos cruxentes, cada un coa súa salsita e buscando así uns matices ácidos, cilantros, limas. Ou mesmo doces para a merenda ou a sobremesa. Nuestra especialidad es la repostería americana o repostería creativa. Hacemos cupcakes, tartas tipo carrot, red velvet, luego también hacemos gofre artesanal y también hacemos el mad brownie, que es brownie casero, con chocolate caliente y una bola de helado de vainilla. E así, ata 10 food trucks diferente, e se os caracois levan o fogar ás costas, eles levan o negocio ás costas. Hemos estado por Vigo, por Coruña, por Orense, por Nigrán, hemos también ido para parte de Portugal también, hemos bajado hacia Portugal. É verdad que saímos a Valencia Fallas, a Madrid, fomos a Asturias, ahora vimos de Portugal dun festival, pero intentamos que non alonxarnos moito da casa. Ao final faise moi duro, pero cando toca, toca. Nos movemos por el norte, por aquí Galicia, Santander, hemos bajado a Madrid. Sexa como sexa, estes restaurantes móviles son máis ca unha moda e chegan para quedarse. De momento poderemos gozar desta variada proposta gastronómica na Rúa Rial en Baltar, Portonovo, ata o domingo pola noite, aderezada con boa música e teatro. O mellor plan para esta fin de semana.